Benvidos a un novo programa de Falemos da Lingua. No programa anterior, nos últimos dous programas, vimos falando do complexo lingüístico, de que é isto e como podemos solucionálo. Entón, hoxe imos falar en concreto de como podemos facer para botarlle unha man a unha persoa que ten complexo lingüístico. Lembramos só, para enfiar co que viñamos falando nos vídeos anteriores, que o complexo lingüístico é esa terrible enfermidade que nos come por dentro cando falamos en galego na casa e o agochamos porque nos dá vergonza, porque sentimos medo a sacalo afora co resto da xente, porque nos sentimos inferiores, porque nos sentimos que non podemos ser desa maneira, porque iso é terrible. Entón, contra esta horrorosa doenza é contra a que estamos loitando. Entón, que podemos facer se coñecemos a algunha persoa nesta situación? Se cadra, algúns de vós, xa tendes a esa persoa en mente. Se cadra, outros dicides, eu non coñezo ninguén que teña complexo lingüístico. Eu diríavos, saíde á rúa e observade un pouquiño, fixádevos detidamente. Entón veredes. Que facemos entón, neses casos, cando topamos a alguén nesa situación? Ben, o primeiro, como xa viñamos falando nos vídeos anteriores, é unha diagnose precoz. É dicir, detectar rápido onde está o problema e como é e como podemos solucionálo. Se coñecemos a unha persoa que padece complexo lingüístico, ollo, cuidado con dicirlle tes complexo lingüístico. Isto produciríalle pánico. O primeiro que vos diría sería, non, eu non teño complexo lingüístico, eu non teño nada, eu falo que me dé a gana, cando me dé a gana, con quen me dé a gana. Sabemos que non é así. Entón, como debemos facer? Debemos facerllo ver, pero que o descobra por si mesma. Non descubrirllo nós. Como procedemos para actuar nun caso destes tan graves? Eu diríavos, igual que vimos no vídeo anterior que as persoas optábamos por algúns remedios que non eran bos, ás veces aconsellamos tamén deste xeito a esas persoas. Igual que nós podemos tomar pílulas de adelgazamento, hai persoas que nos poden dicir, toma pílulas de adelgazamento, estas que a mí me foron moi ben. Ben, ollo aos consellos deste tipo comparados cos remedios anteriores, non nos vale, lembramos moi rapidamente, non nos vale nin falar galego cando me falen, castelán cando me falen, porque entón eu non teño personalidade nin decido por min mesma, non me vale esquecerme do galego e falar castelán para sempre, porque ese non son eu, non me vale utilizar o galego normativo e esquecerme para sempre do meu galego dialectal ben fermoso e cheo de riquezas, porque ese non é o meu, porque así non son eu. Non me vale, en definitiva, unha solución que non sexa manter a miña personalidade e manter o galego candamín. Entón, se todo isto non nos vale, que podemos facer? Xa vimos como solucionar o noso problema. Imos ver entón como solucionar o problema ou axudarlle ao problema desa persoa. Unha amiga, poñamos por caso, que temos, non? Detectamos esa amiga con ese problema en concreto de que ten vergonza e non sabe como superala, no caso de falar galego, vaya. Dixemos que o primeiro era facer llover, non? Que ten este problema. E a continuación, a mí gustaríame que pensarades un pouquiño. Para responder esta pregunta, ás veces, o máis doado é o máis efectivo, é o máis natural. O que pasa é que, claro, vivimos tan ás presas, tan correndo por todos os lugares que non paramos nunca a pensar nin a falar coa xente que nin nos decatamos das cousas. Entón, a mí se me preguntan que podo facer eu cando unha persoa ten complexo lingüístico? Para min a resposta sería a máis doada de todas. É dicir, axudala, vaya, botarlle unha man. Claro, como dicía, correndo tanto desta maneira que estamos, desta vida frenética, pois claro, nos acontécenos que pasamos pola rúa, vemos que unha persoa cae ao chan e nin lle botamos a man.
cruzámonos todos los días a mesma hora con mesmo tipo na porta do edificio e ni nos saudamos. Entón, claro, lembremos, somos animais sociais, fajamos un pouquinho de honra ao noso título de especie, non? Somos seres humanos. Fajamos proveito disso. Tiremos un pouquinho de miolo de todo o que significa iso. Entón, se coñecemos a unha persoa que está iniciando este proceso de cura, proceso de cura do complexo lingüístico, o que debemos facer, no caso de que nós xa o superásemos, por exemplo, é pois axudarlle contándolle os problemas que nós tivemos, dicíndolle como salvamos nós algúns obstáculos, como solucionamos os problemas que nós fomos atopando polo camiño. Isto seguramente lles vai axudar en moitos casos. Imaginemos que esa persoa está iniciando este camiño e nós tamén. Resulta que non somos expertos, tamén nós estamos iniciando o camiño. Deámoslle a man, camiñemos xuntos, ó, non nos queda outra. A mellor maneira de camiñar e facer un camiño é con outra persoa ao lado. Podemos compartir os problemas que tivemos. Oxe, levanteime pola mañá, topeime con fulanito de tal, pasoume este problema, non souben que responderlle. E ti que lle responderías? Pois responderíalle esta cousa, pois responderíalle aquela outra. Ou fun aquel centro comercial e fixeronme isto e non souben como responder e quixen poñer unha reclamación, pero dixeronme que tal. E ti como farías? Falando uns con outros, entre os dous, andando, a cousa lévase de mellor xeito. Imaginemos que esa persoa xa non está iniciando o proceso, senón que está no medio do proceso. E nós xa somos expertos, claro. Está no medio do proceso. Lembremos, somos seres humanos, temos que pensar un pouquinho niso. Socialización, é dicir, as palabras de ánimo non sobran nunca. Se coñecemos alguén que está no medio deste proceso, no medio deste camiño da cura, non debemos de esquecer darlle palabras de ánimo, de axuda. Acaso nós non nos gusta cando estamos sempre facendo algún traballiño e se cada un día estamos cansos, que veña alguén cun pouquiño de cariño e nos apoia aquela man no ombro e nos diga tranquilo, vai moi ben, está sendo moi ben, ánimo, valo conseguir. Entón, isto é importante. Ás veces esquecemos de comunicar e de transmitir un pouquiño de apoio de cariño. Isto é por este corre-corre, este bule-bule das sociedades rápidas, podemos atoparnos cunha persoa tamén, que se dea o caso, que xa rematase todo este proceso, xa superou o complexo. Ei, escoitemos a súa historia contada seguramente con moito orgullo, porque é un proceso para unhas persoas máis traballoso, para outras menos, pero, en todo caso, que require ese esforzo é traballar, é ser constante no que un quere. Entón, en calquera dos procesos, nos que, en calquera da situación, ao comezo, no medio ou ao final do proceso en que se atope esa persoa, apoiémola, comuniquémonos con ela e non hai mellor axuda, de verdade vos lo digo, non hai mellor axuda que simplemente ás veces escoitar. Pensastes alguna vez o bonito que é cando nos achegamos a algunha persoa destas que están aínda cos remedios, aqueles que falábamos de cremas para celulite e de horas e horas no gimnasio non dan solucionado nada, que estamos con algunhas persoas que están probando aínda estes remedios e non deron aínda co que lles vai ben, e de repente, pois ese día nos falámoslles en galego e respóndennos tamén en galego. Cun leve sorriso, dicimoslle que galego tan bonito tes, que justo da oírte falar en galego. Entón, simplemente, devolvennos un leve sorriso, nada máis. Canto vale ese sorriso, meu Deus, canto vale. Ás veces, o máis sutil é o máis efectivo. Unha palabriña de apoio, moitas veces, vale máis que ningún dos grandes remedios carísimos, por certo. Este que vos poño eu é moi barato. Moi barato. E cando finalmente
nos atopemos desbordados, porque ás veces danse estes casos, non sabemos onde acudir, non sabemos como axudarnos, como ser axudados, nin como axudar, ben, lembremos que hai unha cousa que se chaman servizos de normalización lingüística, que os podemos atopar nos concellos, nas escolas, nas universidades, onde hai xente especializada que nos pode axudar se temos problemas, poñede por casos, con, ben, para dicirnos que libros son os que mellor nos van a nós para aprender máis cousas sobre o galego, para dicirnos que lei, de que lei necesitamos botar man para o noso problema en concreto, para, se cadra, simplemente escoitarnos. Tamén hai, podemos acudir á Mesa pola Normalización Lingüística, podemos acudir a plataformas como Queremos Galego, como Prolingua. En todos estes sitios imos atopar xente que nos pode botar unha man. Son especialistas, saben do que falan e pódennos encauzar cando é necesario. Entón, non dubidedes en pedir axuda. Se a necesitamos, todos necesitamos axuda en algún momento, para algunha cuestión. Entón, se a necesitades, pedidia, que a temos. Finalmente, eu diríavos, como o mellor dos remedios, queridos amigos e queridas amigas, xuntémonos, deámonos a man para camiñar xuntos por este proceso de recuperación da nosa propia identidade, para sair dunha vez por todas deste cativerio, romper as cadeas que nos atan, sentirnos a gusto con nós mesmos, sentir o prazer de sentirnos auténticos, de sentirnos reais. Porque no fondo é disto do que se trata, de sentir que un é real. E non esquezades que se sodes constantes, se axudades e sodes axudados, tedes á vosa man o maior dos poderes, ser vós mesmos, ser auténticos e reais. E quen vos fala non é médica, pero foi paciente. Ata o próximo capítulo.